Hasta aí va moi ben, é que é o que pensaba eu, que hasta aí va moi ben. Porque aí está moito lompe. E aí si, menos aire, mellor, eh? Agora sí que me lo va a apoyar, non se ve que leve moi pouco aire. Eh? Si non, esta subida. Tampouco que leve moito, eh? Pero moito, non leva pouco. Sí. Pero subiu ben, esta aí. Sí. Con un pouco de inercia. Ten moito aire. Esta aí subiu xe ben, eh? Pero con... que das un pouco máis. O bajar un poquito máis e te sube. Tienes que embalar. Embala un pouco de baixo. Embala e prova, se non baixa un pouco de aire que subes, eh? Baixa aí un pouco. Ah, vale, Miguel. Miguel xa cambiou, Miguel Arbiza. A ver onde anda, iremos a ver se veo xa Santi antes. Canto hai desde aquí a Brea? Nin puta idea. Eu tampouco, eh? Vai agora. Se non se sale da rodeira, sube.